Hoxe atópome aquí para doutrinarvos. Sí, oiches ben, PP, Vox e outros partidos de dereitas opóñense a educación sexual baseándose no medo e na desinformación. Mais a educación sexual non se trata de impoñer crenzas, senón de empoderar os mozos e as mozas con coñecemento e habilidades para que tomen decisións responsables. Moita xente pregúntase que é realmente a educación sexual e por que é tan relevante. Imos pescudalo xuntas. A educación sexual é moito máis que só falar de sexo. Trátase de proporcionar información precisa e científica sobre o noso corpo, relacións, consentimentos e máis. Axuda aos mozos a tomar decisións informadas e saudables sobre a súa sexualidade. Promove o respeto, a igualdade de xénero, a diversidade humana, prevén os embarazos non desexados e as enfermidades de transmisión sexual, as coñecidas ETS. Ademais, axuda a construir relacións saudables e seguras. Mas, sabías que aínda existen moitos mitos sobre a educación sexual? Como o de que promove a promiscuidade, que a educación sexual é só sobre o acto sexual, que os pais deben ser os responsables únicos desta, que fomenta a libertinaxe, que é só para adolescentes, entre moitos outros que para nada son certos. Todos estes mitos xéranse a través da desinformación. É por iso que é tan importante ter unha educación sexual integral, que inclúa temas tan importantes como consentimento, diversidade sexual e identidade de xénero. Promovamos unha educación sexual inclusiva e progresista que empodere a todos. Únete á conversa, educa e aboga por unha educación sexual que fomente un mundo máis seguro e respetuoso.